técnicos responsables precisamente da organización deste tipo de actividades, o primeiro que quixera facer é agradecerlle aos medios de comunicación a difusión que están facendo destas actividades, que trimestre a trimestre incrementan o número de persoas que participan nelas. En algún caso, algunhas actividades que houve que ampliar ou duplicala para poder acoller a todos os que quixeron participar nela, e tanto en adultos como en cativos. Comentábamos antes de entrar na roda de prensa que costaba un pouco levar máis adultos ás actividades do Montalegre e que agora participan activamente cada vez máis, e iso eu sei que mérito de vostedes, dos medios de comunicación, e quixera yo agradecer expresamente. Comentar que as actividades se desenvolverán no que queda no mes de abril, no mes de maio e no mes de xuño, que, como lles decía, van encaminhadas tanto a adultos como a cativos como a familias, e nelas vaise a falar de cuestións. Lorena logo entrará polo miúdo nas actividades. A mí simplemente me apetecía facer unha reflexión sobre o que o conxunto delas, onde se falará sobre comedeiros para páxaros, onde se falará da construción de bombas de semente para regenerar o noso entorno, onde se reflexionará sobre o cambio climático, onde se dará, de algún xeito, intentar comprender a importancia dos ecosistemas no mundo no que vivimos, aprender máis sobre a enerxía, sobre como funciona a enerxía e a importancia das enerxías renovables, falar sobre a reciclaxe do papel, como se fai